O Concello de Cambados vai acometer unha serie de melloras no polígono de Sete Pías ante o incremento da súa actividade. Ante a afluencia de máis persoas, vais habilitar un cento de novas prazas de aparcadoiro. Estímase sobre unhas 100 novas plazas de estacionamento que se van a habilitar aquí no polígono industrial, aparte que se vai dotar tamén as rúas principales, como a final da Rúa Exeria e a Rúa María Castaña tamén vai se dotar de zonas para estacionamento de camións. Vai se habilitar unha pequena zona de estacionamento de camións para que os camións poidan aparcar nunha zona e a xente que veña a traballar as empresas pois teña o estacionamento máis preto das empresas, digamos, onde van a traballar. O espazo para esas novas prazas vai selle comer ás vías, o que implicará que algunhas pasen a ser de sentido único. Nas rúas transversais, tanto na Rúa Concepción Arenal, como na Rúa María Soliña, como na Rúa María Pita e na María Castaña, vanse facer de sentido único. A Rúa Exeria vai quedar de doble sentido, que é a rúa principal esta do polígono, facendo as de dirección único que buscamos é poder estacionar en batería. Ademais, tamén se vai executar a segunda fase dun proxecto de pavimentación das rúas. Realmente non é un reasfaltado ou repavimentado, senón que é a finalización da pavimentación que estaba feita coa pavimentación base, co asfaltado base, e non é a capa definitiva que é a que vamos a tratar agora. De feito, se vos fixades, os bordillos son máis altos do normal porque lle falta unha capa. A rugosidade do asfalto non é adecuada. O conxunto dos traballos rolda os 120.000 euros, co 80% procedentes dunha axuda da Xunta. As obras comezarán no mes de setembro.